Aguiñón rou un ano máis a Virxe do Carme. Centos de persoas acudiron á misa e á procesión tanto en terra como por mar. Aguiño celebra un ano máis o Carme. Centos de persoas participaron na procesión tanto ao sair de igrexa como na comitiva por mar. A todo lugar desplazáronse diferentes autoridades de Ribeira, entre eles o alcalde, que destacou a importancia desta festividade para Aguiño. Salientou ademais a contratación dun catamarán para que a máxima cantidade de persoas poidera asistir á procesión. Ben, pois estamos vendo unha celebración do Carmen tremendamente exitosa en Aguiño, unha poboación que vive do mar e, por tanto, que se está volcando tamén por manter viva a tradición de facer esta procesión marítima e que a xente tanto lle está gustando, non? Ademais, este ano temos un catamarán para que a xente poida ir nesa procesión marítima e, por tanto, creo que é unha cuestión que a xente de Aguiño está agradecendo. Quen tampouco perdeu a cita foi o patrón maior de Aguiño, que xa mostrou contento do gran seguimento que un ano máis tivo a celebración do Día do Carme. Día axudou tamén un pouquinho que é o tempo e ao mesmo tempo a xente sempre cumple. A xente aquí en Aguiño é algo espectacular, é algo que xente, que é un sentimento que xente dentro do corazón, é a Virxen do Carme e é a nosa Virxen, sin palabras. Ainda que os días anteriores non auguraban bo clima para hoxe, o ceo soleado iluminou Aguiño, algo que agradeceron os asistentes, algo que axudou a celebrar un día tan especial para todos os mariñeiros. Parece un día espectacular, sobre todo co día que se quedou despois de estando estes días chovendo, co frío e todo, pero vai quedar un bo día do Carme. Ao final parece que o catamarán vai quedar corto. Habrá que tratar de para o ano traer outro máis, porque isto, Aguiño quer outro catamarán, porque a xente que está pedindo aquí no pueblo, todo o mundo.